Todo este material espallado pola estrada é biomasa que transportaba un camión esta mañá cando previsiblemente por un fallo no peche do remolque perdeu carga ao longo dun quilómetro. O material quedou estendido nun tramo entre o Alto de San Roque e a Igrexa de Vilela na Nacional 540 entre Ourense e Lugo no término municipal de Taboada. O vehículo transitaba en dirección a Ourense e, afortunadamente, o incidente non produciu danos de ningún tipo noutros vehículos, aínda que obrigou a desplazar a persoal de mantemento de estradas ata o lugar. Esta perda de carga ocorreu arredor das 10:30 da mañá e chamou a atención de todos os vehículos que percorreron a estrada neses momentos, pese a que, afortunadamente, non houbo que lamentar consecuencias.